O que pasa é que o PSOE ten que dar caña, e cando a dá é porque hai eleccións e contratamos a xente porque hai eleccións. Este ano, como non hai eleccións, contratamos a xente porque é o Congreso Provincial do PP. Mire, contratamos sempre, e se non mirar o historial dos contratos no mes de xaneiro e febreiro, porque cando temos presuposto podemos contratar. E imos dando de baixa contratos ao longo do ano, normalmente cando pasa do mes de xulio e agosto, porque se vai acabando o presupuesto e os que terminan o contrato teñen que salir. Non é que non fagan falta na Diputación, é que se non hai cartos non podemos seguir contratando. E nada máis, a candidatura de José Manuel Baltar aceptou todas as reclamacións que fixo a outra candidatura. Todas, sin chegar nin a discutir se tiñan direito ou non tiñan direito. E, por suposto, o 99% das reclamacións que fixo esta candidatura, para non armar tinglado, desistiuse delas. Por tanto, máis xenerosidade e máis mellor comportamento, imposible encontrar. O Partido Popular de Ourense o que ten que buscar agora é a unidade. Pero a unidade ten dúas componentes. A primeira componente de que quen gana o Congreso ten que ser xeneroso, pero tamén quen perde o Congreso ten que aceptar que perdeu o Congreso. Porque, claro, se agora resulta que o que gana o Congreso se vai ter que pôr de rodillas de todos os outros, para iso ao mellor merecía a pena, sabendo que se puñan eles de rodillas, merecía a pena velo perdido.